Queridos irmáns, lembrade unha cousa, hoxe non é o meu día. Hoxe é o día de todas as mulleres, de cada neno e nena, que levanta a súa voz polos seus dereitos. Hai centos de activistas de dereitos humanos e asistentes sociais que non só falan cos seus dereitos, que están loitando para acabar os seus obxectivos de paz, educación e igualdade. Miles morreron por terroristas e millóns foron feridos. Eu son un deles. E aquí estou eu, unha nena entre moitos, que non só falo só por min, sino por aqueles que loitaron todos os seus dereitos, por os seus dereitos. O seu dereito a vivir en paz, o seu dereito a ser tratados con dignidade, o seu dereito á igualdade de oportunidades, o seu dereito de ser educado. Queridos amigos, o 9 de outubro de 2012 o talibán disparoume na parte esquerda da miña cabeza. Dispararon as miñas amigas e eles pensaban que as balas nos iban a silenciar, pero fallaron. E dese silencio levantaron miles de voces. Os terroristas pensaron que cambiarían as miñas metas, que pararían as miñas ambicións, pero nada cambiou na miña vida excepto isto. A debilidade, o medo e a desesperanza morreron. A forza, o poder e a coraxe naceron. Son a mesma, as miñas ambicións son as mesmas, as miñas esperanzas son as mesmas, os meus sonhos son os mesmos. Estimados irmáns, non estou en contra de ninguén, estou aquí por falar de dereitos